Hoxe rematou a venda de sardiña nas prazas de abastos. Ata dentro duns meses non volverá a chegar este produto tan popular, especialmente no verán, e os vendedores coinciden, este ano as sardiñas non foron populares. As últimas sardiñas da tempada xa saíron esta mañá das prazas de abastos. Co remate da campaña, os postos baléiranse pouco a pouco dun dos peixes máis tradicionais das mesas galegas, pero que nesta tempada o éxito non foi o que definiu a súa venda. Antes se consumía mucha sardina, ahora non. Bueno, ahora últimamente xa non se está vendendo moi ben. Había o medianillo ese de Rianxo, que sí, que se vendía algo. Pero as sardiñas xa había un cacho de tempo que non se vendía. Os meses fríos non son época de sardiña, e iso nótase tanto no prezo como na demanda. A tradición das sardiñas asadas, das festas e das noites de verán segue a marcar o ritmo das vendas, polo que, segundo afirman os propios vendedores, non merece a pena vendelas agora mesmo, a excepción do medianillo. Eu creo que agora non. Non porque agora a xente, por exemplo, non asan nas barbacoas como no verán. Non é un peixe que no inverno que non chama moito. Podenche levar para salar, para facer como a de antes, cachalada, caldeirada, logo salan un pouquiño, uns 15 días ou así, pues, pero non é rentable tela. O que é o medianillo, sí, porque o medianillo podenche ofrecer. Antes aquí en la plaza vendías 40 y 50 cajas casi todos los días, o cada 2 días. Ahora con una caja te para toda la semana. En o que respecta aos consumidores, como dio dito, para gustos cores. Hai quen considera que a calidade do peixe non é como a de antes, asegurando que o sabor non é o mesmo. Pero tamén hai quen opina o contrario. A calidade o pescado non ten ningún. Non sei se é a basura que vai ao mar, se que é o pescado que como agora non era aquel pescado de antes. O de antes era riquísimo. Agora cómelo porque o tens que comer, que non che queda outra. Pero non ten o sabor que tiña antes. Eu non lle noto diferencia. Será que me gustan tanto as sardiñas que non lle noto diferencia. Así mesmo, a veciñanza ten as mesmas perspectivas que os vendedores, asegurando que como a tempada de verán, para as sardiñas non hai ningunha. Ao mellor están no verán, eso é verdad. No inverno non están tan ricas como no verán. No verán normalmente teñen un poquinho máis de grasas e están máis sabrosas. Agora, os postos das prazas de abastos terán que agardar ata o regreso da nova campaña. Mentres tanto, as sardiñas despídense, polo momento, das prazas galegas.